Ola, amiguiños e amiguiñas, benvidos un día máis a Contos en Galego. O conto de hoxe... Como mola a túa vasoira? De Julia Donaldson coas ilustracións de Axel Scheffler. Existiu noutrora unha bruxa que voaba coa súa gata. Levaba un pucho negro e unha trenza vermella e longa. A bruxa ríase leda. A gata tamén miañaba. Cando ían na vasoira, voando de madrugada. Pero a gata miañou e a bruxa moito berrou cando un forte vento co pucho lle tirou. A bruxa dixo á vasoira que se pousara no chan. Ollaron procurando o pucho. Non estaba nin aquí nin acolá. De súpeto de entre as ervas saíu un canciño fracucho. Corría ledo levando entre os dentes aquel pucho. Levoullo correndo á bruxa, que quedou agradecida. Despois presentouse con atenta cortesía. Eu son un can ben feitiño. A túa vasoira moito mola. Quero pedirche un favor. Déixame dar unha volta, unha soa. Pois claro. O can subiu na vasoira. A bruxa deu o seu toque. E zas, saíron voando. Xuntos voaron felices, sobre fragas e máis prados. O can que nunca voara, ledo axitaba o rabo. Feliz ríase a bruxa, co vello pucho agarrado, pero desta vez levoulle o lazo a aquel vento aloucado. Abaixo. E na terra se pousaron, ollaron por todas partes, pero o lazo non o toparon. Entón, dun tronco oco, saíu un papagaio verde. Levaba o lazo no bico e voaba moi alegre. Deixouno pousado ao pé da bruxa agradecida e propuxo adulador como compensación. Aquí onde ti me ves, son un papagaio moi curioso. Como mola a túa vasoira, podo voar con vos un pouco. Pois claro. O papagaio subiu no pau. A bruxa deu o seu toque e zas, saíron voando. Xuntos percorreron o ceo, escuro, chuvioso e gris. O papagaio encantado, o vento empezou a ruxir. Feliz ríase a bruxa, mentras o lazo agarraba, pero o vento rabioso levoulle esta vez a vara. Abaixo. Pousáronse na terra, ollaron por todas partes, pero non deron con ela. De súpeto oíuse un plop que saía dunha charca. Era unha rá moi riquiña, coa variña nunha anca. A rá, dando un gran chimpo, levoulle a variña á bruxa, que a secou coa súa roupa. E logo croou moi fachendosa. Como mola a túa vasoira? Queda aínda algún lugar? Son unha rá moi limpiña. Con vosco quero voar. Pois claro. A rá subiuse ao pau. A bruxa deu o seu toque. E zas, saíron voando. Xuntos voaban lixeiros sobre montes e aldeas, pero a rá dun chimpo partiu o pau en dous cachos. Caeron de mal maneiras o can, a gata e a rá. Os tres foron a parar a un barrizal cheo de paus. A bruxa, con media vasoira, meteuse nun nubarrón. Escoitou asustada un ruxido aterrador. Eu son un dragón famento, feo, furioso e malvado. E hoxe quero merendar unha bruxa con pescado. Quieto aí. Dixo a bruxa, alonxándose do bicho. O dragón botaba lume sobre o seu pucho de pico. Socorro! Berrou a bruxa, aterrando no courel. Perségueme un gran dragón. Non vai defenderme ninguén. O dragón xa babexaba, pensando no gran bocado. O mellor fagote ao forno, así soa, sen pescado. Pero cando estaba a piques de comezar o festín, surxiu dentre o barrizal unha besta bruxeril.
Era grotesca e horrible, con plumas, pelos e pel, 4 cabezas, 8 ollos e un par de as tamén. Con voz ronca e cavernosa protestou malhumorada, miañando, gruñindo, croando e chillando enrabexada. Dende o barrizal berrou co seu plop-plop de reptil. Vaite, dragón noxento, que a bruxa é para min! O dragón deu un paso atrás e tremendo desculpouse. Perdón, cometín un erro. Alégrome coñecerte, pero marcho que teño que marchar. E moi nervioso, alonxouse dali. Voou o papagaio entón, baixou a rá dun chimpo. A gata sacudiuse. Dixo can rindo. Amigos, estou vos moi agradecida. Sen a vosa axuda valente, xa sería a súa comida. Encheu o caldeiro de auga e pediu amablemente. Buscade algo para o lume. Veña, que é urxente. A rá topou un lirio, a gata unha piña aberta, o can un oso pelado, o papagaio unha gaia seca. Botaron todo ao caldeiro e a bruxa remexeuno. Despois recitou un feitizo con versos e moito xeito. Maxia, maxia, maxia remaxia, maxia remaxosa. Xurdiu pronto do caldeiro unha vasoira prodixiosa, con asentos tapizados para a bruxa, can e gata, un nido alto para o papagaio e ata ducha para a rá. E ata aquí o conto de hoxe, amiguiños. Espero que vos gustara moito. Unha aperta.